justifican estas axudas, sino que le chamarte a casallos as concesionarias, porque se apartimos de que a estimación inicial de tráfico é errónea, está feita a alza para facer o caramelo, xa co compromiso que despois a Xunta vai a pagar esa diferencia de tráfico. E non é a Xunta, son os galegos e as galegas os que pagamos esa diferencia. Polo tanto, vostedes intentan seguir apoyando as concesionarias a base de subvencións, a base de axudas, que van nada máis que a engordar os cartos das concesionarias, en vez de rescatar dunha vez e definitivamente as autovías e as autostradas para uso público galego e nacionalizadas, que sería o lógico, en vez de andar saneando as autostradas para despois volver a privatizalas como pasou no ano 2003. Polo tanto, se queren realmente legislar e se queren actuar en favor do interese xeral, o que teñen que facer, e gracias a ese menor custe, sería nacionalizalas, porque isto é un auténtico timo. Cada 10 anos vamos a ter que estar rescatando a estas concesionarias para ter unhas autostradas ou unhas autovías mal mantidas e, dende logo, están destruindo postos de traballo e non están garantindo para nada o transporte, o dereito ao transporte igualitario dentro do noso país. E, ademais, están paralizando o avance dun transporte colectivo público que, o que se debería de facer e o que, por outro lado, a Xunta está publicitando, polo menos dentro da Comisión de Seguridade Viaria, a súa aposta polo transporte colectivo público. E a legislación vixente non impide nacionalizala, é simplemente máis do mesmo, máis negocio para os seus amigos, porque os mismos que queren agora, necesitan agora o rescate, son os mismos que acudiron á reprivatización, son os mismos que as tiñan nun principio e son os mismos que, cando vostedes volvan a privatizar, volverán outra vez a concurrir a ese concurso e se volverán a facer coas mismas vías. Polo tanto, é unha porta xiratoria donde...